Ámbar e a Confraría da Illa da Arousa promoven un proxecto para conectar as dúas marxes da ría a través da accesibilidade. Vemos que é un proxecto necesario no tema de unir o tema de accesibilidade e a costa, tamén o vemos fundamental á hora de promover que as persoas con diversidade funcional con mobilidade reducida teñan a posibilidad de participar en todo o que se promove dentro das rías, tanto na náutica como en paseos marinos que moitas veces non son transitables. O proxecto Ría da Arousa Accesible, financiado cunha subvención dos GALP, aborda diversas liñas de acción como as xornadas divulgativas que se desenvolveron xa tanto en Ribeira como na illa. Bueno, nos promovemos estas charlas, non, que se van a facer, xa empezamos na nosa cofradía hai cuestión de un mes, ora fanse aquí, e nós somos a parte que promovemos as charlas que temos con toda a xente para decirlle os problemas que temos e a súa vez que eles nos expliquen que cousas se poden mellorar para esta xente. Ademais da sensibilización, o proxecto vende poñer en marcha un servizo de asesoramento para entidades relacionadas co sector marítimo pesqueiro que buscan cumprir cos parámetros de accesibilidade exixidos. Constituirase un grupo asesor formado por persoas con diversidade funcional. Facemos asesoramentos a diferentes entidades, acercámonos a concellos, a entidades relacionadas co sector marítimo pesqueiro para facer unha valoración dos entornos e dos servicios e facerlle propostas para que procuren mellorar esa accesibilidade ou que o teñan en conta para en un futuro, cando queiran facer as modificacións que sexan, depois do que sexan, xa o fan cumplindo esos parámetros de accesibilidade. Tamén, agora vamos a empezar coa creación de un grupo asesor formado por persoas con diversidade funcional. O obxectivo é que as persoas con diversidade sexan axentes de cambio, nadie mellor que eles vai a saber onde están as limitacións e onde están as barreiras. Están tamén a traballar na creación dunha web para dar a coñecer os recursos accesibles dispoñibles en todos os concellos da Ría da Arousa.